Bueno, son Laura Barral, gracias a plataforma por invitarme, gracias a todos por vir. E, bueno, antes de nada, felicitar a plataforma porque, visto o pouquiño tempo que tedes para loitar contra este proxecto, sodes realmente, o sea, estades conseguindo cousas, estades chegando a moitos medios de comunicación, a moita xente. A manifestación de onte foi multitudinaria, o sea que realmente estades facendo unha labor moi boa. Oxalá sirva realmente para o que queremos, pero parabéns porque realmente ten moito mérito que estades conseguindo. Con o micrófono porque estou tocada da garanta, non é que teña espírito de artista, así que como penso que xa empezamos a ter un pouco de fame e ganas de tomar un aperitiviño, vou a intentar ir rápido, vale? O obradoiro que decía Miriam é porque no meu grupo de investigación do BRICA temos un contrato co Concello de Carballo para facer divulgación científica, non? E entón xa o ano pasado xa fixemos, este ano tamén, e pois son xornadas que están moi ben para explicarle a xente pois o que pasa, non? No seu concello, no sentido de divulgación científica. Entón, un pouco, non é a mesma presentación, porque tuve que adaptar, vale, a este problema, pero a idea é que vos que sodes de aquí, que saibades o problema ou como baixa o río a día de hoxe, vale? E despois que podamos un pouco comparar con como pensamos que podría afectarlle, poñerlle xa outra entrada de contaminantes augas arriba, vale? Toma, ben. Dicirvos, non sei se o sabedes, pero hai máis de 20 anos xa que se estudia o río Anllón, sobre todo dende Carballo cara a desembocadura, vale? E o departamento que eu saiba que leva tanto tempo estudiando é o de Dafoloxía e Química Agrícola da USC, vale? Que foron supervisados por Francisco Díaz Fierros, por Maite Barral, e aquí algunhas das teses, pois Rial Rivas, a primeira tese que a mí me consta xa é do 2007, vale? E esta foi María Armitas, Rosa de Besarrey, David Rubinos, Diego Martiñá, e destas teses salieron moitísimos artigos científicos, vale? De moito valor. Entón, xa falamos moito do río Anllón, que sabemos, bueno, pois que nace na Serra de Montemayor, aí sempre hai esta cousa, se é Montemayor, se é no Sal, bueno, en xeral, polo que vimos dos estudios bergantiñás, nace en Montemayor, desemboca na ría de Cormelaxe. Bueno, temos aquí moitas características que non me vou parar, só quero que vos fixedes neste dato. Ten unha componente subterránea do 70-90%. Que significa isto? Que case do 70-90% do que leva este río ven do que está infiltrado polo solo. Vale? É un dato a ter en conta deste río. Non é tanto o que chove, o que lle veña por riba, senón o que ven da terra. Vale? Que sabemos tamén deste río? Pois xa esta tábua é da tese de Rial de 2007, vale? Onde xa se listan pois tanto hábitats especiais que necesitan especial protección, como bosques de ribeira, de almos ou fauna e flora que tamén está a nivel da conca do Anllón, vale? Entón, é un río que ofrece acubillo para moitas especies, vale? Ademais, polos seus valores naturais, foi declarado, que non sei se o sabedes, lugar de importancia comunitaria no 2004 e agora zona de especial conservación no 2014, isto dentro da Rede Natura de Europa, vale? Entón, está protegido dende Europa. E, polo tanto, é un ecosistema que temos que protexer e cuidar, vale? Usos do solo na conca, pois un tercio deles é cultivo, vale? Outro tercio é monte baixo e outro é forestal. Pero vámonos centrar nesto, vale? No cultivo. Douvos un pouco a espalda porque se non vexo. A ver, un río, calquera río, desde a cabeceira hasta a desembocadura vai cambiando, non? É normal, vale? E vai cambiando según o que recibe tamén polo camiño. Entón, a cabeceira, a día de hoxe,
é limpa, oxigenada, non está contaminada, vale? E a cabeceira é Soandres, Laracha, vale? Onde supuestamente se quere poñer esta planta de biogás. O tramo medio, Carballo, Carabaixo, xa ten un impacto humano normal. O río pasa pola vila, ten que ter un impacto, sí, como calquera río que atravesa unha vila. Aparte disso, despois hai industrias, non? E na desembocadura tamén hai impacto e hai os propios cambios naturais dun río, vale? Entón, vamos centrar no tramo medio que é aquí. Aquí que temos algunhas outras cousiñas, non? Pois está esta é a conca do río, vale? Da cabeceira cara a desembocadura, e centrándonos aquí neste tramo está a auga a depuradora, vale? Está a industria conserveira, despois augas abaixo entralle bastantes afluentes, entonces dilúense os posibles nutrientes que poida ter desas dúas, da industria e da depuradora, entonces recupérase, vale? Despois xa vai limpo, outra vez vai oxigenado. Que pasa? Que despois chega a unha zona onde hai actividades agrarias moi fortes, moi importantes, onde hai minas como a de Corcoesto, vale? E aí xa tamén xa ten un impacto moi importante. E ao final xa el cambia cara a augas máis salobres, vale? A parte de que antes pasa por outra vila que é a de Ponteceso, vale? Entón, así como moi en general, un río, como sabemos se está sano ou se está enfermo? Pois é como unha analítica de sangre. O básico, para que estea ben, cando lle medimos o oxígeno ten que dar que está moi oxigenado, para que poidan vivir, non, a biodiversidade que estea dentro do seu cálice. Ten que ter poucos nutrientes, quero dicir, poucos nitratos, amonio, fosfato e pouca materia orgánica tamén, vale? De feito, a materia orgánica é un indicador de se a calidade da auga está ben ou non. Entón, cando un río está afectado, pois suele ter moitos nutrientes, pouco oxígeno, moita materia orgánica. E xa o colmo sería que, ademais, houvese metais pesados, metaloides e outros tipos de componentes. Voume centrar nos nutrientes, non vamos falar do oxígeno, de pH, voume centrar nos nutrientes, porque é unha das principales problemáticas que tendes aquí. Entón, veñen de augas residuais e de fertilizantes. E hai dous tipos de contaminación no Anllóns, vale? Unha puntual, que é pois das verteduras, vale? Esta foto non é daqui, nin esta, pero é un exemplo. E despois a difusa, que igual esta é moi fácil de ver, vemos aí un canal onde sale agua e é fácil de ver, pero a difusa non é tan fácil de ver. E o río pode recuperarse disto, pero claro, ten os seus límites. Pero vamos ver, bueno, aquí antes teño unha foto, que isto é do ano 2019, vale? Aquí temos o río Anllón xusto despois de pasar pola depuradora, non? Bueno, augas abaixo da depuradora, no verán, e isto é, pois, aínda máis augas abaixo, cando vos digo que recibe afluentes e se recupera, hai unha diferencia, non? Vedes que está como máis oxigenado, vai máis vivo, sí? E isto tamén é porque ao ser no verán hai menos caudal, digamos que a eficiencia da depuradora é un pouco menor, non? Pero vamos co punto que vos dicía, o da contaminación difusa. Pode ser invisible, pero moi perxudicial. Por qué? Polo que vos dixen antes. Acordadesvos que vos dixen que o río do 70 ao 90% ten esta componente subterránea que é que unha gran parte do seu cauce ven do que pasa pola augas, polos suelos, non? Entón, todo comeza na terra, os fertilizantes, os xurros, o esterco, vale? Ten unha orixe, pois claro, da agricultura, de gandería, e chega por infiltración, vale? Vais infiltrando polo solo hasta chegar ao cauce, ou, ben, se chove, é o típico que o mellor botase o purín, o xurro, e o día seguinte chove, pois non che valiu de nada botalo, porque a auga da chuvia leva-cho directamente por río, non? Moita xente non ten en conta eso. Entonces, que levan
Estes componentes levan nitróxeno, vale? Sobre todo o purín pues, leva moito amonio, pero tamén hai fósforo, e vou centrar no fosfatos, hai materia orgánica, vale? Entón, é como que o río vai recibindo abono, e sobre todo nesas partes onde vos dicía, onde hai unha actividade agrícola moi forte. Entón, no Anllóns, debido a esta actividade, vemos que hai uns niveles de nutrientes na auga moi importante, e iso é perxudicial, efectivamente. Baixa o oxígeno, cambian ou pérdense especies, porque non poden vivir nesas condicións dentro do río, hai a famosa eutrofización, vale? Que hai moitas, de repente vense moitas algas, e é perxudicial tamén para os seres vivos que están aí no cauce, e en general, pois hai unha menor calidade de auga. Entón, que pensades? Xa recibimos os resultados dos Sergas, temos aquí os parámetros. Que pensades que dan estes parámetros? En general, isto é unha analítica media, pillado de varios puntos do río e en distintos anos. Os nutrientes serían o fósforo e o nitrógeno, pH, oxígeno, materia orgánica e, por se acaso, ver se hai algún metal pesado. E que nos dá? Os nutrientes altos, o pH está ben, o oxígeno e a materia orgánica variable moderada porque é unha media, porque hai momentos do ano que realmente é preocupante, e temos a sorpresa do arsénico. E non sei se alguén sabe aquí que o Anllóns está ligado co arsénico, augas abaixo de Carballo. E volvemos despois co arsénico. Para acabar co fósforo, esta aquí podedes ver unha foto típica, non sei se tedes visto algunha vez o río, así, esta é unha típica foto de eutrofización, o que vos dicía antes. Se vemos isto é que o río vai cheo de nutrientes, vale? Mais do que el pode levar realmente. Entón, vamos co arsénico. O arsénico está sobre todo na zona de Corcoesto, por eso hai unha mina, porque o arsénico ven da arsenopirita, que é un mineral que hai nas rochas, e onde hai arsenopirita hai ouro, pero hai arsénico tamén. Entón, desde tempos xa de atrás, moi históricos, xa os romanos, parece ser, estaban en Corcoesto, pica que pica, para coller o ouro, vale? Despois viñeron os británicos no século XIX, quixeron vir os canadienses e ainda queren volver vir. Que pasa? Que ao andar picando na rocha, se non se pica non hai problema, pero andar picando na rocha, hai partículas de arsénico, igual que as do ouro salen, as do arsénico tamén. E co paso do tempo, acaban sedimentando e están no sedimento do río. Actualmente, como leva o río tranquilo un tempo, as partículas de arsénico están aí, no sedimento. Se non se lle toca, se non se lle remove, se non se fai nada, non pasa nada. O problema é cando se remove o sedimento ou, vamos ver outras posibilidades, vou pasar directamente aquí, ou, perdón, cando hai entrada de fosfatos, por eso falaba eu antes dos fosfatos. Cando hai unha entrada de fosfato importante por actividade agrícola ou porque entre por outras vías, vale? Que pasa? Que o fosfato e o arseniato, que é a forma de arsénico que está aí nese sedimento, teñen a mesma, digamos, unha molécula moi parecida, unha estructura moi parecida. Entón, cando o fosfato entra en abundancia, busca coller o sitio do arseniato, e aí o arseniato libérase a auga, e ese é o problema que hai en Corcoesto e augas abaixo, cando entran cantidades de fosfato moi grandes que acaban aderíndose no lugar onde está o arseniato, e iso chamanlle bomba de fosfato. Científicamente está demostrado, vale? Hai moitísimos artigos que falan do tema, e falanse sobre todo, ten esa importancia científica porque se vía que había algún problema en certos momentos, non? E está demostradísimo que isto é así. Entón, non é só polo fosfato, é tamén o que dicías, andamos remexendo no sedimento, tamén pode ser por materia, por entrada de materia orgánica ou por cambios de redox, pero bueno,
O que máis nos importa ahora mesmo aquí, e penso que é máis fácil de entender, é o do fosfato. Entón, nada, recordar que houve hai máis de 10 anos se loitou para que non se reabrise a mina, vale? E creo que imos ter que volver a mobilizarnos, vale? Porque é realmente moi perxudicial. Non estamos falando, vamos a dir, o arsénico é venenoso, vale? Entonces, bueno, se non se sabe, pois bueno, pero sabendo o problema que hai, penso que é unha irresponsabilidade, non tomar partido. Entonces, o río pode recuperarse, sí, porque se dilúe polos seus afluentes, oxigénase, as boas prácticas agrarias tamén axudan, por exemplo, que dicíamos, se vai chover, pois non botes os purins hoxe, non? Pero ten os seus límites, vale? E por que unha planta de biogás pode xerar, por exemplo, o risco de fosfatos? Aunque estea augas arriba e Corcoesto este aquí abaixo, ou Carballo, non? Pois, eu estive mirando, porque eu tampouco sabía nada de plantas de biogás no digestato, non? Bueno, que sí que sei que as plantas de biogás nacen con un objetivo bo, en principio, porque en Europa as plantas de biogás nacen para que as macrogranxas que xeneran unhas cantidades brutais de purins e que non teñen terreno suficiente onde botar os purins, pois a unha planta de biogás é unha salida, porque con eses purins seus, da súa macrogranxa, das súas vacas, dos seus animais, dos seus porcos, fan o que lle chaman unha economía circular, ao final, que xeneran enerxía con ese exceso de purins. Para a macrogranxa é beneficioso, pero son cantidades que eles controlan e eles coñecen moi ben a composición dos seus purins, o sea, nada que ver con vir e poñer unha planta de biogás na que non coñecemos tampouco moi ben todo o que vai entrar aí, non? Entonces, o objetivo dunha planta de biogás, se é como se fai en Europa, perfecto. Se é como se está facendo en España, en Galicia, eu por lo menos non estou tan de acordo. Entón, que é o digestato? Que o explicou Vanessa moi ben, que despois de todo o sistema de facer o gas, pois é un dos sólidos líquidos que se generan e que, ademais, os das plantas de biogás vendeno como boísimo para as terras, non? Eu, hoxe pola mañá, ainda estuve buscando un pouco e atopei que hai na Escola Politécnica Superior de Lugo, en colaboración con a Universidade de Sevilla, se fixo un estudio no que demostraron que realmente o digestato era unha boa solución. Pero, que propoñemos un sistema de economía circular onde o sumo das vacas das explotacións leiteiras se transforma con outros residuos da industria agroalimentaria mediante digestión anaeróbica, que é un digestato para aplicar como fertilizante nos propios cultivos dos que se alimentan esas vacas e tal. Bueno, se é para eso, é o que dicíamos, se é un pouco máis a perspectiva europea, se é para eso, perfecto, pero non estamos falando diso aquí. Isto é o que decía Vanessa, xa temos un exemplo nas Somozas. Isto é o digestato nas leiras. Eu non sei que poden hacer aí, porque o digestato ao final sale en cantidades enormes, non dan abasto, non nos dan repartido entre a xente que o queira nas súas leiras, acabase tamén se cadra acumulando, ou a xente sigue botando nas leiras e ao final aí non nace nada, vale? O digestato entra con unhas cargas significativas de materia orgánica, nitróxeno e fósforo, vale? Fósforo, fosfato, fosfato arsénico, bueno. Entón, véndeno como maná para o campo, vale? O digestato de purins de porco, por exemplo, que o atopei leva sulfuro de hidróxeno, que xa é perigoso, nitróxeno amoniacal, nitratos, fósforo, antibióticos, xa sabendo que realmente o que temos é purín de porco, xa sabemos que esta é a súa composición. É unha composición xa un pouco de alerta, vale? Pero que neste caso non sabemos tampouco exactamente que tipos de purins van vir, vale? Despois, cando o digestato se acumula e se quenta, hai problemas de autocombustión, hai problemas de incendios graves.
Aquí hai unha foto que atopei, estos son montañas de dixestato, no que xa empezan a fumegar, non sei se vedes o... Sí? E cando o dixestato se acumula e chove, que é cousa rara que chove en Galicia, pois eran os lixiviados que decía Vanessa, que é un líquido contaminante que se forma cando a auga atravesa un residuo e arrastra as sustancias químicas e orgánicas, que é o que vai pasar. Entón, a onde van ir parar eses residuos? Temos que volver a recordar que a componente subterránea do Allóns. Se temos montañas de digestatos e chove de vez en cando, que non é o caso, todo eso que dicía Vanessa, que se vai lavando, vai pasar po solo, e do solo entra po Allóns, vale? A ver... E estamos falando só dos digestatos. Outra cousa é o que vai salir de líquido da depuradora, non? Da suposta depuradora do... Non temos nin idea, eu estuve buscando, non teño nin idea do que vai salir dai. Non sei exactamente o que vai salir dai. O estudio de impacto ambiental ou a avaliación de impacto ambiental é moi laxa. Básase solo nas legislacións. E aí o sitio está ben, ten estas características, pois si, aí pode ir, pero nadie foi ali, nadie fixo un estudio, non saben, eu penso, nin como entra o río nesa zona que di Vanessa que a veces non ten caudal, como vas botar ali nese cauce, onde non hai cauce, como vas botar ali, o río vai ser o que saia da depuradora, non ten xeito. Non se sabe, aquí non se lembra, bueno, non se sabe o que vai pasar durante todo o ano, non se sabe onde van tomar a auga, onde van verter, non especifican o tratamento da auga, non sabemos a calidade de entrada e de saída, non sabemos o efecto do caudal do río, non sabemos de que color vai salir, de se vai cheirar, que vai levar, non sabemos nada. Non especifican, bueno, do aire tampouco creo que falen, non vi moito tampouco do aire. Non especifican as composicións estimadas dos materiais de orixe. E en caso de avería, isto se nos dicimos, bueno, pero van a facer ben, é un proxecto ben pensado, vai estar ben feito e non vai pasar nada. Unha avería sempre pasa, pois en caso de avería de alguna gueta ou algo, non sabemos que efectos pode ter sobre o río, non? En fin, perdón, falta un estudio serio da hidroloxía, vale, neste caso, entre outros estudios. Aquí eu trouxen aquí a foto do Paraaltri, o Consello de Cultura Galega fixera un informe moi interesante, onde diferentes investigadores, sin posicionarse se sí ou se non, se altri sí ou altri non, pero con estudios serios científicos, fixeron un informe moi bo, e iso é o que necesitamos que haxa serios informes, serios avaliacións que nos digan que é o que van facer aí, porque o impacto, o lugar que escolleron, a zona que está tan próxima da xente, quero dicir, non é un sitio alleo, aislado, é un sitio que pode ter un impacto moi importante. Entón, necesitamos que se faga ben, que se tome en serio este proxecto, que é un despropósito actualmente, e que sean serios co que din que van facer. Bueno, aquí xa o vin antes, nós non queremos un río así, aquí nin en ningún lugar do mundo. Este é o río Mera nas Somozas, que teñen a planta de biogás ali nas Somozas, cerca das Pontes, Ferrolterra, vale? Isto saliu no periódico, e a mí o que me chama a atención do titular é alerta ambiental, preocupación de novo polo aspecto do río Mera. Pero cantas veces ten que salir o río Vermello? Non sei. Non. Polo que eu entendo, creo que é mellor prevenir que curar. É mellor intentar que non se leve a cabo nada, porque unha vez que se fai, penso que é difícil controlar que realmente se faga o que pon o papel que se vai facer, non é o obxectivo da empresa.
Bueno, xa para rematar, volvemos co curso do río. E outra cousa que me chamou a atención é que eu dixemos que o río estaba na Red de Natura, pero buscando información está nos tramos medios e desembocadura, non está na cabeceira. E entón, o estudio de impacto ambiental, que eles esto sabían, non? Pois aproveitan ese dato e din, arriba podemos facer o que nos pete, que non está protegido, vale? Esta é un pouco a idea. E como se estuéramos falando de dous ríos, non? Porque como se o que lle vai facer augas arriba non vai afectar abaixo. É un pouco, non sei. Entón, solo para saber que é unha zona de especial conservación, é un espazo de Red de Natura, declarado para garantir a conservación ou recuperación en bo estado dos hábitats naturais, bla, bla, bla. No caso dun río, un ACE protexe o ecosistema fluvial, auga, leito, ribeiras, hábitats de especies asociadas e obriga a evitar actuacións que poidan deteriorar o seu estado ecolóxico. Vale, entonces imos tirar por aí, porque evidentemente, vale que no verán o río mellor vai seco, pero cando veñan as choivas, as inundacións e todo eso, nós non sabemos se esas cantidades de nutrientes e metais pesados o que sea, non sabemos se van chegar a Carballo ou non. Como podemos saberlo? Isto hai que estudialo, vale? Porque hai un risco moi grande de que chegue, e sobre todo de que chegue hasta Corcoesto, sí? Bueno, e nada, que a cabeceira, neste caso Soandres, está limpa, a avaliación de impacto ambiental non demostra que a planta de biogás non vai aumentar a carga de fósforo e fosfato nunha conca onde o fósforo xa foi identificado científicamente como un factor crítico, foi demostrado, pero temos esa ventaxa, como vos dicía, que é un río que leva 20 anos estudiándose. Entón, a conca do Anllóns non parte de cero, xa existe presión de fósforo e fosfato augas abaixo, e calquera nova fonte deste nutriente debe avaliarse como un fenómeno, como un enfoque acumulativo, que este é algo que o estudio de impacto ambiental tampouco non o fai. Vale? E nada, xa para acabar o mensaxe final, ocurríanseme varias así frases, non sei se a alguén se lle ocurren máis. O río depende do que facemos todos, o río está conectado coa terra. Son mensajes que eu penso que son lógicas, todo o mundo, non. A actividade humana influe, hai solucións, o río autodepúrase, as boas prácticas agrarias tamén axudan, as alegacións que queran firmar, eu aviso moito se podedes firmar estas alegacións, a ciencia axuda a entender o río, vale? Neste caso tedes a sorte que é un río moi estudiado, vale? As decisións de hoxe condicionan o mañá, e o Anllóns é unha canle continua, vale? É un dos ríos máis continuos que hai en Galicia, de feito. Non é un río que teña un lote de presas ni nada, é un dos máis continuos, sí? Entonces, é unha canle continua dende a cabeceira ata a súa desembocadura. E se entendemos o río, poderemos coidalo mellor e tomar mellores decisións, vale? Xa de ultimísimo, aquí temos o Xestal, vale? Que se enamorou da terra de Bergantiños, e dicía que o Anllóns vai cheo de vida, de poesía e de cancións. Pois, é o que queremos, que volva a ter vida e que deixemos xa de manipular este río que xa de por si hoxe en día necesita máis protección, e creo que poñerlle algo como unha planta de biogás augas arriba non é por aí o que hai que facer. Vale, pois, sin máis, moitas grazas.